De feito, no ano 2014, a día de hoxe, xa é unha realidade que no Concello de Santiago, só no Concello de Santiago, quere dicir, no asuntamento, non nas entidades que traballan nesta cidade, só, no, só co Concello de Santiago temos investido 1,3 millóns de euros na colaboración nas áreas de emprego e nas áreas sociais. Isto é un 13,6% máis do que houve no ano 2013. Nesta conversa que mantivemos agora, o alcalde decíame que quería máis para o ano que ven, que de feito decía que para o ano que ven en entón, torno ao ano 2014 haberá outro incremento, perdón, 2015, haberá outro incremento similar. E eu lle decía que como corresponde, realmente todas as ordes desta consellería son por concurrencia competitiva, se o Concello de Santiago agora ten un incremento no ano 2014 dun 13%, no ano 2015 terá o incremento co exercicio o boa labor que faga o teu equipo e mesmo ti eh, compita na concurrencia competitiva destas ordes. Falando de emprego, que é o máis importante, destacar que a cidade de Santiago é unha cidade que ten unha taxa de desemprego máis baixa da media de Galicia, en concreto está ao redor do 20%. Tamén é certo que é unha taxa absolutamente inaceptable e que, polo tanto, temos que seguir traballando cobado con cobado para eh, evitar e para corresir esta, esta tasa de desemprego. A verdade é que o facemos cas ferramentas que temos nas nosas competencias, como son os obradoiros de emprego ou mesmo tamén un plan integrado de emprego. Só so, na área de emprego para este Concello, para este Ayuntamento, para esta institución, están destinados no ano 2014 preto de 500.000 euros, 537.000 euros destinados precisamente aos obradoiros de emprego, programas integrados de emprego e cursos de formación.